Logo de manter unha reunión de traballo con representantes do PP local de Astrada, os deputados populares Ana Pastor e Jesús Pérez ofreceron unha rolda de prensa. Pastor anunciou que reclamarán en Madrid unha maior axilidade do proxecto da variante da Nacional 640. Voy a pedir explicaciones al ministro sobre esta infraestructura de Astrada, qué previsión tienen, qué han ejecutado hasta ahora y qué previsión tienen para su finalización, por dónde va a discurrir y sobre todo qué previsión tienen de su remate, porque por lo que vemos sería otro año más perdido para una infraestructura tan importante de Astrada. Un proxecto que para o voceiro local ten máis luces que sombras e carece de financiación suficiente. Que nos presupostos do Estado hai unha partida inicial orzamentaria de 800.000 euros, que despois, polas xestións feitas polo Partido Popular, se incrementou a 1.700.000 euros en dúas partidas distintas, 800 e 900.000 euros, pero, bueno, un proxecto destas dimensións e desta importancia, trascendencia para o noso Concello, desde logo non se sustancia con 1.700.000 euros de presuposto.